O rei da montaña lo cirá de novo esta fin de semana na Fonsagrada. Tras estes dous anos de parón por mor da pandemia, a feira do Butelo volve e faino cumprindo as súas bodas de prata. Cumplimos 25 anos de celebración do que é a feira do Butelo. Desde aqueles comenzos a hoi, cambiou, cambiou, cambiou a infraestructura, cambiaron os visitantes. Pero nunca, algo que non cambiou foi a esencia do que é a feira a Feira do Butelo de Fonsagrada é aquelo donde a xente ve en directo o que é o produto en sí. Un produto íntimamente ligado ao nome da capitalidade de comarca que quere de novo demostrar a súa capacidade de convocatoria. A cita gastronómica que foi presentada no Pazo de San Marcos recupera o seu formato habitual con 70 postos e 8.000 kilos de butelo a venda grazas ao apoio da institución provincial que destina 6.000 euros ao seu desenvolvemento. Estou convencido de que a Fonsagrada volverá a acoller a milleiros de persoas para celebrar a Feira do Botelo, para desgustar este manxar, este produto de tanta calidade, tan exquisito, que é un emblema do bofacer do noso sector primario no, no rural. Porque detrás deste embutido tan aclamado nestas datas de cocidos, hai unha potente industria cárnica e toda unha comarca que vive en torno a él. Que nas empresas que crean emprego e que crean oportunidades no rural, mantenhen eses negocios no rural que lle dan vida, no presente, no que nos toca vivir neste momento, pero tamén apostan polo seu desenvolvimento de cara ao futuro. E é que hai ganas de feira. Un dos hostaleiros fonsagradinos que asistiu á presentación sinalou que as reservas de cocidos para estes días están casi o completo. O ano pasado non houve, a xente ten ganas de ir a meter o chute de colesterol. Non obstante, pues estamos aí toda a temporada, que a temporada do cocido vai dependendo de, do tempo, desde primeiros de noviembre hasta Semana Santa, máis ou menos. Quixemos no? así un pouco volver a facer outra vez esta, esta nova feira para atraer xente a Fonsagrada e que eses sectores que tanto sufriron na pandemia poidan resarcirse. Un chute económico para a montaña que está a ser un importante reclamo do turismo na provincia. Se vos fixaste des, no ano pasado, por exemplo, que se recuperou un parte do turismo, houve moito máis presencia de turista no rural que había antes. A xente Eh, aposta máis pola vida saudable, pola vida tranquila, un turismo sostenible e, por tanto, temos que mostrar todo aquilo que somos capaces de facer. A carpa da feira na Praza do Concello abrirá as portas de 10 da mañá a 8 da tarde. Durante todo o sábado e o domingo, o Concello desenvolverá un amplo programa de actividades en torno a feira, que estará amenizada con música tradicional e que volverá a contar coa entrega dos butelos de ouro.